Vamos a traballar, como decían, en 74 habitacións. 24 habitacións novas, por lo tanto ampliaremos o aforo do hospital, e 30 habitacións que remodelaremos para que sexan máis amplias e para que sexan con máis servicios. Na área de consultas externas vamos a construir un novo espazo ambulatorio que deixará espazo libre para futuras actuacións no centro. Na área ambulatoria estableceremos máis gabinetes de exploración e unha nova sala de cirurxía menor, e no hospital de día médico crearemos ese hospital de día médico para complementar o hospital cirúrxico e que podamos ter unha actividade programada con maior calidad. En definitiva,